Chegou o día e chegou a romaría. Arrincan as festas do Carme en toda Galicia. Aquí somos moi amigos de festexalas á mesa cos nosos, porque ben se sabe que... O Día do Carmen celébrase comendo ben. É tanto. Días grandes como este merecen un menú especial. Que adoitamos comer? Que se vas a Rías Baixas non pode faltar o marisco. E a empanada. E se vas ao interior, a empanada, o pulpo, cocido, e todo eso. O polvo comeuse e comerase toda a vida. Regalas, vieiras, nécoras. Hai outros que dá igual da zona que sexas, que son imprescindibles. Los callos son fundamentales para el día de fiesta. E como non, ademais dos pratos principais, agradécese tamén un bo picoteo. Ten que haber xamón, queixo, agora estamos no verao, ensaladilla. A maioría preferimos gozar dos manxares na casa cos achegados. Nós sempre celebramos na casa. Sodes moito? Bueno, 7, 8 máis ou menos. Na casa. Fora gastas moito e aparte hai moita xente, comese mellor na casa. Sexa onde sexa, ademais de comer ben e moito, hai outra cousa que no termómetro sabemos que tamén é importante. Nun día de festa hai que cantar, así que imos cantar. Oliñas veñen, oliñas veñen, oliñas veñen e van. Non te parques viaxeira, que te vas a marear. É día de cantar, de celebrar e, como non, de comer peixe. Alba Lea. Día de comer peixe, Rocío, e de case pelexarse por el, porque hoxe os mercados son un auténtico fervedoiro de clientes. Mirade, que eu xa levo un rato fixándome no noso querido Cachadas e que non para o home, leva traballando toda a mañán, Santi. Bueno, non está mal, acórdate que hoxe temos o Día do Carmen, e logo andamos a full. Notase ben. Mira, que non recomendas para un día como hoxe? Que comemos? Un día como hoxe, se queres un peixe top, un mero, que está a un precio espectacular. E se non tamén temos moi ben o rape, o que pasa que a xente está se botando máis o peixe menudiño, sabes? Xouba, xorelo, sardiña pasar, a xente bota ese peixe. E se quero xantar na casa e facer, imagínate, unha caldeirada, que levo para un xantar familiar? Eu fago hoxe, ou esta semana, fago unha caldeirada de rape, porque o normal é que o rape a estas alturas este sobre 20 pavos e témonos a 15, a 16, está moi ben de precio. E se nos imos aos peixes de tempada, mira, vou nos coller eu xa aquí, o mexillón, que ten unha pinta, a ver se podo con isto, aí está, Santi, ensínanos aquí. Mira, aquí o tendes, espectacular, hai un mes tiñamos todos os polígonos casi cerrados por toxina, pero veus arriba e agora está espectacular. É máis, é o marisco que máis se vende. Home, calidad-precio, isto o que non pode acceder ao mexillón xa non accede a nada. É verdade que está no seu mellor momento de consumo? Nestes momentos está top. E de prezo? E de precio está como sempre, está xo grande extra a 3,50 o kilo. Estamos falando de marisco 3,50 kilo, Pois recollemos esta bolsiña, vámola levar xa para nós para o termómetro, se che parece ben? Fijo, bolsa xa. Deixote xa seguir traballando, que ata decorou o seu postiño con bandeiriñas para celebrar o Día do Carme, día de traballo máximo nos mercados, compañeiros.